Se imaginamos por un momento que isto que temos aquí é un ecosistema, cales serían os componentes do biótopo e cales serían os componentes da biocenose? Pois a biocenose estaría formada por todos aqueles seres vivos, como por exemplo podemos ver aquí os allos, as fresas, todas estas diferentes especies de erviñas que por aquí, ese mosquito que se ve por ali ao fondo revoloteando, todos os caracois e lesmas que veñen aquí a comer as fresas, as formigas, miñocas que viven enterradas no solo, as toupas, todos os paxaros que veñen aquí a alimentarse tamén, tanto dos bichos como das fresas, etc. Entendemos que todo eso sería a parte viva do ecosistema, verdade? Cada unha das especies que forman o ecosistema formaría unha poboación. Por exemplo, as diferentes pés de allo que vemos aquí forman unha poboación dunha especie que serían os allos. Os diferentes pés de fresa formarían unha poboación de outra especie que sería a fresa, e en conxunto todas as poboacións de todas as especies formarían o que se chama comunidade ou biocenose. Por lo tanto, a biocenose ou comunidade é o conxunto de todas as poboacións que forman parte do ecosistema e, polo tanto, é solamente a parte viva do mesmo. Moi ben, que sería entón o biótopo? Pois sería a parte non viva do ecosistema. É dicir, todo aquel conxunto de factores abióticos ou factores non vivos que determinan a existencia no ecosistema. Por exemplo, pois todos aqueles factores que se poderían medir no aire, como poderían ser a temperatura ou a humedade relativa do aire, como podería ser se analizamos o solo que forma dito ecosistema, pois podemos analizar nel pois a súa composición química, se ten maior porcentaxe ou menor de areas, limos e arxilas, se ten a súa composición de nitratos, fosfatos, etc. A súa humedade relativa, é dicir, se a terra contén moita ou pouca humedade, poderíamos medir a súa temperatura, poderíamos medir o seu pH, é dicir, todos aqueles factores físicos que se poden medir e que, como logo vamos a ver, van a influir na supervivencia das distintas especies, pois forman o biótopo do ecosistema. Biótopo e biocenose, ademais, interactúan entre eles e vamos a ver que existen diferentes tipos de interaccións que tamén forman parte en conxunto do ecosistema. Estes factores abióticos producen ao longo do paso do tempo, debido á evolución, producen o que se conocemos como adaptacións a determinados factores. Por exemplo, estas plantas que temos aquí, que pertencen a xénero das aloes, pois teñen unha adaptación moi característica que é o engrosamento das súas follas carnosas, que no seu interior teñen tecidos que conteñen moitísimo líquido. É unha adaptación a un factor ambiental que é pois unha sequedade ou unha falta de humedade na terra e no aire pois moi acusada, que predomina pois nos ambientes desérticos ou moi áridos. Aquí vemos outra adaptación, se son capaz de desenterrar este allo, como me vexe a miña nai mátame, donde vemos que hai algunhas especies que desenvolven un bulbo, un tallo modificado, que lle sirve para reter auga e nutrientes e normalmente como adaptación a un ambiente, como decíamos antes, de escaseza de auga e de escaseza de nutrientes, como podería ser o ambiente dunar. De feito, agora non podo ir a gravar as dunas por razóns evidentes, pero sabedes que existe
unha especie que se chama cebola das gaivotas, da mesma familia das cebollas e dos allos, que tamén ten como adaptación a ese sustrato areoso onde escasea tanto a auga, pois o desenvolvemento dun bulbo para almacenar auga. Neste caso, o factor ambiental ao que se adapta, o que se adaptou á especie ao longo de miles de anos de evolución, foi a escaseza de auga no sustrato. Outra adaptación moi común nas especies que viven en ambientes dunares pois é esta que vemos aquí. Neste caso se trata de lavanda de xardín, pero a adaptación é a mesma. Vemos que as súas follas son unha cor branquecina. Esa adaptación é para reflectir o exceso de luz que hai nos ambientes onde durante miles de anos se desenvolveron este tipo de plantas e foron evolucionando. A adaptación neste caso sería pois ter follas pequenas, ter unha superficie blanquecina para reflectir a maior cantidad posible de luz, posto que o factor ambiental o que adaptarse sería exceso de luz. Despois de ver exemplos de como os factores ambientais ou factores abióticos, é dicir, os componentes do biótopo, inflúen sobre a biocenose, sería un tipo de interacción, pois vamos a ver agora interaccións. Vamos a intentar observar nesta horta interaccións entre distintos elementos da biocenose, exemplos de interaccións entre biocenose e biocenose, elementos da biocenose. Por exemplo, pois vemos que aquí nestas follas destas plantas chamadas favalobas hai uns caracois que se alimentan das follas. Sería un exemplo de herbívoros, alimentación herbívora, que xa me diredes vos onde se clasificaría esa interacción, que si sería de tipo positivo ou negativo para unha especie ou para outra, ou para as dúas, etc. Despois tamén vemos que por aquí revoloteando, ou hai un rato había moitas abellas, a ver se localizamos algunha. Onde hai unha abella? Aquí vemos unha abella que estaba pousada nunha flor. Aí vemos unha abella. Como sabedes, as abellas van ás flores que teñen néctar, atraídas polo seu olor, porque se alimentan del, e accidentalmente nas súas patas recollen o polen e gracias a eso contribúen a polinizar as flores desta e de moitas outras especies. Gracias á polinización formanse froitos e as sementes que contribúen á dispersión da planta. Polo tanto, xa me diredes vos de que tipo de interacción se trata, se é positiva ou negativa para ambas especies. Aquí vemos outro tipo de interacción, outro exemplo, mellor dito, onde hai uns pulgóns que se están alimentando da planta, eses bichiños negros, e normalmente asociados aos pulgóns aparecen as formigas. As formigas coidan dos pulgóns, incluso os tratan como se de un rebaño se tratase, incluso muxen os pulgóns, porque eles segregan un líquido azucarado que lles sirve de alimento ás formigas. E a cambio os pulgóns pois obteñen a protección das formigas. Que tipo de interacción é esta? Outro tipo de interacción do que xa falamos cando fomos á misión biolóxica é a que se dá entre este tipo de plantas que vemos aquí, que son os chícharos, ou estas que son as favalobas. Ambas pertencen ao grupo das leguminosas, das legumes, e se arrancásemos un destes chícharos ou destas favalobas, cousa que non vou facer porque a miña nai lle deu moito traballo plantalas, e observásemos as súas raíces, probablemente veríamos nódulos da bacteria Agrobacterium, do xénero Agrobacterium, que nos explicaron na misión biolóxica que axudaban a fixar o nitróxeno.
nitróxeno que é moi abundante no aire, pero que non é asimilable directamente por nós, pero si esas bacterias son capaces de transformalo en formas de nitróxeno asimilables para as plantas, como o amonio, que é absorbido pola planta e logo transformado en aminoácidos, que como sabedes, eses aminoácidos dan lugar a proteínas e por eso este tipo de plantas, os legumes, pois son moi ricas en proteínas e son principalmente o alimento que utilizan os veganos para sustituir as proteínas de origen animal. E os legumes pois son chícharos, fabas, xudías, soia, etc. Aquí temos outra interacción semellante ás anteriores. Trátase dos liques, que é unha asociación entre especies de algas e fungos a nivel microscópico. Ambas especies salen beneficiadas, pero neste caso non poden vivir unha sin a outra. Non poden vivir independentemente. Agora vamos ver aquí como tamén as especies, é dicir, a biocenose, pode influir ou modificar o biótopo. Por exemplo, vemos todo este talude cheo destas flores tan bonitas do xénero vinca, pero resulta que se trata dunha especie invasora e compórtase como tal porque consigue modificar as condicións do medio. Vos fixadevos que debaixo desta gran maraña, pois as condicións de luz, de insolación que poden recibir as plantas que viven aí debaixo cambian drásticamente, fan moitísima sombra e, polo tanto, especies que antes estaban neste talud acabaron desaparecendo debido a esta relación de competencia que estableceu esta especie coas que estaban anteriormente e ao mesmo tempo actuando sobre as condicións do biótopo, cambiando esas condicións e facendo que non haxa espacio suficiente para as outras plantas e que ademais a luz sexa moito menos abundante que antes. É algo parecido que sucede cando unha especie invasora pois coloniza un ecosistema dunar, como tivechedes que facer no voso traballo. E aquí agora temos a ocasión de ver de novo a interacción da que falábamos antes entre as abellas e as flores de diversas especies. Por último, teríamos aquí outro tipo de interacción tamén entre dous elementos da biocenose. Unha especie que é o fungo que se está alimentando dos restos de outra, aparentemente sin afectala, porque este individuo pois xa morreu. Aínda que se observamos agora con máis perspectiva, vemos que ese tronco ten máis ramas, polo tanto, esta árbore sigue viva, o que pasa é que está máis débil e precisamente debido a eso, pois lle crecen eses fungos que de alguna forma se alimentan e lle están causando un perxuicio. Que tipo de interacción sería entón? Volvendo coas adaptacións, as que vimos hasta agora eran de tipo anatómico, pero hai un tipo de adaptación moi famoso que é das follas que se caen, como nesta árbore de folla caduca que é unha nogueira, aínda non lle saíron as follas novas. Este é un tipo de adaptación fisiolóxica e a ver se alguén me sabe explicar por que se produce e que ventaxa ten. Sin embargo, se miramos estas outras árbores que hai aquí, que son laureiros, vemos que as súas follas son perennes e que ademais son follas coriáceas, brillantes, duras, moi diferentes ás follas da nogueira ou do castiñeiro, que son de folla caduca. Este tipo de follas son tamén unha adaptación a un clima máis árido e con tendencia máis mediterránea. A ver se me sabedes explicar por qué. Por último, analizaremos esta especie de planta que, por suposto, é exótica, é unha planta tropical e que na selva pois vive nas copas das árbores máis altas para poder obter luz. Que tipo de interacción sería esa?
Bueno, espero que este vídeo sirva para aclararvos algúns conceptos moi básicos de ecoloxía que supostamente tiñades que ter adquiridos en primeiro, e nas condicións nas que estamos, pois tampouco podo facer milagros.